Ata 1943, cruzar esta ponte supuña cambiar de concello. Sí, pero a ponte era máis daqui, era máis nosa, porque o Fielato estaba lá no fondo. Entonces, onde está a caseta dos camineros, onde está turismo, agora non. Bueno, pois ali estaba o Fielato, co cual, unha vez que pasas o Fielato, xa é. E era desta parte. Pero aquí estaban os almacéns todos de patatas, de cereal, de todo. E, bueno, iso daballe moita importancia. E o ferrocarril, porque a San Francisco chegou despois, con posterioridade. Vía Monforte aquí. O Miño separaba Ourense do municipio de Canedo, un concello eminentemente rural formado por unha decena de parroquias, pero cun gran peso económico gracias ás infraestructuras viarias e, sobre todo, o ferrocarril, que marcou a identidade deste territorio. Era un concello independiente, houve varios intentos de, digamos, de anexionar Ourense, os primeiros fracasaron, pero finalmente no franquismo, pues, como se facían as cousas no franquismo, nunca, pola forza, non? Entón, naquela altura, a ponte tiña os almacenes de coloniales, tiña todo o tránsito das mercadorías da estación do tren, é dicir, tiñamos, digamos, dito en términos de agora, tiñamos un PIB alto. Esta tapa de sumidoiro convertida nun emblema para os pontinos é un dos poucos vestixios que quedan daquel concello independente, xunto a un sentimento identitario que pervive máis de 8 décadas despois. Mira ti, Concello Independente, estos son entroidadas nosas de, bueno, nos facemos moito entroido. A ponte de Canedo restaura hoxe a súa plena soberanía. Pero realmente sí hai un espírito entre a xente que todavía perdura de que isto era Ponte Canedo. Levamos varios anos facendo a recuperación da romería do Santiago no campo de Santiago. Entón, este tipo de cuestións son fundamentales para seguir mantendo ese acervo común. As pequenas cousiñas que nos dan esa identidade, non como barrio. Para cruzar a ponte sempre dicimos vamos a Ourense, nunca dicimos vamos ao centro. Os pontinos somos pontinos, seguimos sendo pontinos. Un sentimento propio que pervive tamén en Bouzas, a súa historia transcorreu ligada ao mar. É o bispo de Tui, en realidade, que podemos decir que no ano 1501 fai unha carta que se chama Carta Puebla, non? E aí podemos falar de xa do momento fundacional de Bouzas, porque o que fai chamada para que a xente veña a habitar, veña a traballar o mar e a traballar o campo tamén, porque Bouzas tamén era campo naquel momento, non? É cando comeza Bouzas un pouco a emerser. Puxanza a que axudou o porto e a súa actividade comercial, aínda que tamén foi víctima de varios ataques, como o de Francis Drake. En 1904 pasa a formar parte do Concello de Vigo. Porque no ano 1902 Colla decide desagregarse de Bouzas e unirse á cidade de Vigo, non? Nese momento Bouzas queda con menos poboación, con lo cual termina anexionada á cidade de Vigo. E aí empeza unha relación un pouco de amor e de odio, non? En realidade, cun barrio que é vila e que ten unha identidade moi independente. Como digo, ligada sempre ao mar. De feito, os estamos aquí e todo isto que estamos vendo na Alameda Suárez Llanos era un secadero de redes. Unha identidade que pervive especialmente na zona histórica e no xeito de vida dos seus veciños. Que nos conocemos todos, es como se fora un pueblito pequeño en Vigo. Bueno, dende a nosa parte, dende a parte da Asociación de Veciños, intentamos que a xente non se esqueza da historia que ten Bouzas. Eu sigo dicindo que é unha vila, aínda que sexa un barrio, que como sempre dicen, imos a Vigo, non vamos ao centro. Territorios con alma propia que medraron sen esquecer a súa singularidade.